Ya han declarado además en las medidas. Usted se denomina, se llama el señor don Pablo Carril Vázquez. Sí. ¿Juro o promete decir verdad lo que se le pregunte? Prometo. ¿Es usted trabajador de Alcoa? No, usted... son asesor sindical. ¿Es usted asesor sindical de algún de los sindicatos da que Ciga, participan sí. aquí, no? ¿Ten interés directo de alguna manera? ¿Entende usted que vaya, pese a todo, decir la verdad aquí? Sí, desde luego. ¿Usted va a su juramento o promesa? De acuerdo. Conteste, por favor, las preguntas. Va venir ao tribunal. Boa tarde, señor Carril. O 23 de xuño houve unha reunión da mesa multilateral de Alcoa no cal se fixaron varios anuncios. Entre eles, o Ministerio comunicou xa que podía haber posibles empresas interesadas en dar continuidade á actividade. Sí, de feito, o plan industrial que presenta está estruturado na posibilidade dun socio inversor, dun socio enerxético, e, sin dar nomes, sí que menciona que mesmo a posibilidade terceira que dá nese plan industrial, que é de unha adquisición do complexo industrial por unha empresa interesada, sí que, por empresas interesadas, sí que se manifesta polo Ministerio. Dous días despois, o día 25 de xuño, ten lugar a constitución da mesa formal do ERE. A vida conta desa proposta ou dese anuncio que fixera o Ministerio, que proposta fai a parte social? A parte social o que fai é a proposta de desarrollar esa proposta que se formulou polo Goberno e, polo tanto, darlle as certezas e darlle a definición para poder, de forma conxunta, con Alcoa, a representación social, trasladarlle ao Ministerio o que deberá de ser, digamos, o desarrollo desa un plan industrial e, polo tanto, que a negociación do ERE, pois... se paralizara, non? E a empresa nese contexto insistiu na continuación do procedimento? Sí, a empresa amosou indiferencia e manifestou incluso que non era incompatible nada, pero que ela, en todo caso, quería seguir co proceso de negociación do ERE. Vostedes xa nesa primeira reunión fixeron unha proposta de mediación? Sí, nos nesa reunión fixemos unha proposta de mediación que foi rexeitada tamén por Alcoa. Mire, seguinte reunión, 2 de xullo, aquí Alcoa fixolles un anuncio relativo a unha empresa que se chama Aludium. Sí. Podeme explicar en que consistiu ese anuncio? Básicamente que había unha reducción de pedidos por parte dese principal cliente que ten Alcoa e que desde a dirección de Pittsburgh indicabanlle que non iba a afectar para nada na negociación do ERE. E que a Dirección Comercial de Pittsburgh así o comunicaba. O día 22 de xullo, despois do confinamento sanitario que houve na comarca da Mariña, hai unha especie de paréntese, hai unha nova reunión do período de consultas e a parte social fai unha proposta dun escrito conxunto á empresa. En que consiste ese escrito? Sí, esa era unha nova proposta que se fai pola parte social para que todas as incertezas, todos os cuestionamentos que se pode facer, as alternativas que se están plantexando desde a mesa multilateral e, en concreto, a proposta que se fai desde o Ministerio de Industria, teña a posta en común entre o Comité de Empresa e Alcoa para poder ter esas certezas que Alcoa pide e poder, polo tanto, dar unha solución de continuidade industrial e que non signifique, polo tanto, a insistencia nas causas que Alcoa di de inevitabilidade do peche, non? Que, polo tanto, de forma conxunta, traballáramos por aclarar ese proxecto industrial e dar esa solución. Dixo vostede ao principio que o Ministerio falara xa no, na mesa multilateral da posibilidade de que houvese un comprador. Alcoa accedeu a falar desta posibilidade na mesa do ERE? Non. O 24 de xullo, xa finalmente podemos decir que aparece, digamos, con nomes e apelidos Liberty como interesado en adquirir a planta. Cal foi a reacción de Alcoa ao saber que había, digamos, unha candidata? Ou esa candidata en concreto, perdón. Sí, denostou, en todo caso, e cuestionou a viabilidade dese proxecto industrial sobre a base de censurar que é unha empresa pouco fiable e que, en todo caso, busca a adquisición a base do que pode aportar de desembolso para comprar o vendedor que non o comprador. Por lo tanto, fixo unha crítica e unha desconsideración sobre esa proposta. Mira, o 24 de xullo é a primeira carta formal do señor Gupta, do presidente de Liberty. Cando foi a primeira vez que Alcoa recoñeceu a existencia desta carta?
o 30 de xullo. E houve algunha reunión anteriormente, entre o 24 e o 30? Sí, o día 28, sí, o 28 houve unha reunión da mesa negociadora e para nada... E o 27 houve unha reunión da mesa multilateral? Sí. E Alcoa avisou nesas túas ocasións da existencia deste interés de Liberty? Non. Mantivos en silencio sobre a cuestión? Sí, mantivos en silencio. O 1 de agosto, Liberty, mediante unha carta, concreta a súa oferta de compra, aclarando que está interesada en adquirir a fábrica coas cubas en funcionamento. Cal foi a posición de Alcoa no período de consultas ante esta oferta? En seguir adiante co seu plantexamento e en insistir na necesidade de que había que parar as cubas, de formular, en todo caso, solucións que daban consumación a ese plan de peche e, en todo caso, plantexar que calquera alternativa que pudera darse ante calquera escenario tiña que pasar por unha parada de cubos e por unha finalización do ERTE. En ese momento concreto en que se fai a proposta do ERTE? A proposta do ERTE Alcoa fai nas últimas horas da negociación o día 3 de agosto, cando xa estaba en riba da mesa con xa moitos días e moitas conversas de por medio dunha alternativa concreta dun comprador interesado que poñía como condición ese comprador interesado a continuidade da actividade industrial, a non parada de cubas e o non aos despidos. Vale, vamos avanzar un pouco máis, vámonos ao 13 de agosto, hai un acordo entre a parte social e Alcoa mediado polo Goberno do Estado e máis a Xunta, nas cales se inicia un procedimento de venda en exclusiva a Liberty en condicións comerciais razoables. Vostedes tiveron coñecemento actualizado de como se desenvolveron esas negociacións entre Alcoa e Liberty? Tivemos na parte que Alcoa estivo disposto a facer sobre a base do que no propio acordo se recollía de que se constituía, digamos, unha mesa na que Alcoa iba dando información. E deu, efectivamente, durante esas semanas? Moi a feitos consumados, sempre de forma tardía e en moitas ocasións sin o soporte documental que acreditase todo o que se mencionaba por parte de Alcoa na información de como iba ese proceso. En concreto, vostedes foron informados por Alcoa de que únicamente venderían a SEPI ou ao Estado? Nos non soubemos nada de que a SEPI podía ser un comprador até o día 27 de setembro, cando xa se nos comunica que finalizara para Alcoa o proceso de interlocución e xa estábamos en vísperas da celebración da reunión do 28 de setembro, que era a de final do período de consultas. Nos, por Alcoa, nunca tivemos información de que houbera interés pola SEPI. Pois, obrigado, non hai máis preguntas. Señor, unha sola pregunta. Mire, señor Cadril, polo tanto, dende que empeza o período de consultas, dende o primeiro día, o que acabamos de escoitar, hasta o día 28 de setembro, que remata o período de consultas, sin acordo, vostedes puxaron encima da mesa un montón de alternativas, pero Alcoa non puxo ninguna. Puxemos, eu creo que entre 3-4 alternativas en cada unha das fases do proceso, na medida en que tamén se iba dando máis realidade, primeiro, a unha solución enerxética, causa que alegaba Alcoa de forma insistente como motivadora deste expediente, pero tamén alternativas no camiño de traballar en conxunto para que o Goberno aportase certezas sobre futuribles e reais compradores interesados e, en concreto, as últimas propostas que se fixeron foi en traballar en conxunto por desenrolar o plan industrial que o Ministerio nos trasladara o 23 de xuño na mesa multilateral a parte empresarial e a nós e, polo tanto, traballar en conxunto nese escenario e, polo tanto, a paralización das negociacións en favor de traballar en conxunto para garantizar a continuidade industrial e dos postos de traballo a través destas fórmulas. E a resposta do día 28 de setembro do ano 2020 foi exactamente a mesma que o do 17 de xullo, de xuño, perdón, do 2020, e dixo por parte da empresa. Non había vontade de acordo, querían cerrar. Sí, Alcoa en todo momento negou calquera opción que non pasase en cada parte do proceso en querer convencer ate ao aburrimento de que non había alternativa máis que a de que asumíramos as causas que alegaba que xustificaban o peche, no seu caso, a parada de cubas, no seu caso, o despido dos traballadores e das traballadoras da fábrica. Alguna pregunta máis? Pode retirarse, que vaya. Moitas gracias por o testimonio. O último testigo...